Moi bo día. Vou vos a contar un secreto. Mirade, teño aquí unhas xudías, 4 plantas, unhas xudías de mata baixa, bueno, son así deste color, son violeta, pero non ten nada que ver, podían ser amarillas ou podían ser verdes, o color prácticamente dá igual. Estas son así violeta e por dentro son moi bonitas, son verdes. Cando se ferven quedan verde oscuro, tampouco non é que sea unha cousa do outro mundo, son xudías, pero a mí gusta má variedade de colores e por iso teño estas. Cando unha xudía é de mata baixa, non vai a estar tan productiva durante toda a época estival, todo o verán, como as xudías de mata alta, porque as xudías de mata alta empezan a dar cando teñen 30 ou 40 centímetros de alto e siguen medrando, e siguen medrando, e siguen botando flores, e siguen botando fruto. Mentras lle vai ben, mentras non veña o frío. As xudías de mata baixa non fan así, dan igual que sea esta violeta, que sea a verde, que sea a amarilliña. Entón, con 4 plantas para unha casa tendes de sobra, para non ocupar máis sitio e non desgastarvos traballando en unha dúxia de plantas que ao final vades a ter que buscar a quen regalarlle o fruto. Entón, como estas non son tan productivas durante tanto plazo de tempo, tantos meses, o que se pode facer é, estamos agora mesmo a mediados de julio, o que se pode é volver a sementar xusto debaixo onde están estas, porque a estas quedalle todo máis, non sei, un mes máis, todo máis. Pero o que podemos facer é poñer 2 sementes máis debaixo de cada pé de unha destas e cando estas acaben dentro de un mes, as novas xa están empezando a brotar para arriba e que podemos cortar as vellas e seguimos tendo as novas. E así vamos a ter xudías de mata baixa durante moito máis tempo.